Eu tenho uma história moi particular co galego porque eu non teño ningunha ascendencia galega, que sempre me preguntan, pero a verdade é que non. E coñecín o galego aos 14 anos no instituto, por iso tamén penso que é moi simbólico que sexa eu agora profesora de galego no instituto para nenos que teñen a mesma idade que tiña eu cando tive o primeiro contacto, non? E coñecíno porque íamos ser introducidos á materia de literatura brasileira, pero antes, para falar de literatura brasileira, temos que falar de literatura portuguesa. E claro, tocounos aprender as cantigas medievais. E acórdome que estaba ali ali chamamos nos anos finais do instituto, non, da secundaria, e tiña unha cantiga de Bernardo Bonaval. Lina, non me enteraba de nada, que li así, esta cantiga está en galego portugués. E iso non me decía nada daquela, non? Cando lín, pensei, mira que este texto é maravilloso, é moi bonito, impactoume profundamente, e memoriceino, estive ali na clase así, lendo e relendo a cantiga, e cando cheguei a casa dixen aos meus pais que quería estudar literatura medieval cando fora a carreira, non? E recitaba este texto todos os días cando chegaba a casa. E foi unha carreira de xornalismo e non me gustou, non sentime tan satisfeita. E apunteime ás clases de filoloxía, non? Para a universidade outra vez, fixen outra carreira simultaneamente. E no primeiro día a profesora de literatura portuguesa escoleu ler esta cantiga como a primeira actividade. Cando empezou a dona que amo e eu teño por señora, mostrademe a Deus sin prazer, senón dádeme a morte. E díxome, pois estás interesada en aprender o galego? E daquela non sabía, galego era unha lingua, Galicia existía, non existía, era dunha familia moi humilde, non viaxábamos a Europa, que non tiña saído nunca do Río de Xaneiro, se cadra tiña ido a São Paulo, que é a cidade que está xusto preto do Río. Pediume que agardara a ela cando rematara a clase e ali levoume, acompañoume ata este programa onde estou. E levo 10 anos ali